Punto 10. Moción do BNG para o mantemento de pensións dignas para os galegos e galegas. Portavoz nacionalista, ten o palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, diante das dúbidas que se están xenerando en torno á viabilidade e sustentabilidade do sistema público de pensións no Estado español, no noso entender, para favorecer de algún xeito ou incentivar, cando menos, os plans privados de pensións, pois asistimos, xa digo, con preocupación ás últimas propostas feitas públicas polo goberno español, ampliando o período de cómputo de cálculo para a vida laboral, que van un pouco nesa mesma liña, non? Cando nós entendemos que precisamente o camiño ten de ser o contrario e non perseverar na liña de recortes que a excusa da crise ou que a conveniencia da crise se veu facendo, non? Entón, desde as reformas laborais do ano 10 en diante, desde o atraso da idade da xubilación aos 67, desde ampliar a 25 o número de anos mínimos para calcular a base reguladora e demais, pois vemos como se ven depauperando un pouco o sistema público de pensións, de traerlle fondos para financiar outro tipo de operacións, pois aún a máis nese longo camiño cara, pois de algún xeito, desprestixiar o sistema público de pensións e facer ver que non é viável. Non me vou a estender porque é un debate que desde logo dá para a noite e tampouco temos aquí as ferramentas para tallalo, por ganas non sería, non? Entón, nós o que propomos é facer unha declaración política simplemente, pedindolle á Xunta de Galicia que medie, precisamente por sermos o país do Estado español que as pensións medias máis baixas e por unha serie de problemas adicionais que a nosa distribución poboacional e a nosa situación como país empobrecido que non pobre ten incidencia para esa cuestión toda e para afrontar o sistema de pensións privado xestionado pola grande banca e demais. Entón, vou ler os acordos que propomos e logo darei un par de consideracións máis. Pedimos que, como Concello, instemos a Xunta de Galiza para pedirlle ao Estado español que derroga as reformas laborais, nomeadamente o Real Decreto Lei 2010 de 16 de xuño de medidas urxentes para reformar o mercado laboral a 3510 do 17 de setembro de medidas urxentes para a reforma do mercado de traballo e o Real Decreto 20-2012 e 3-2012 de medidas urxentes para a reforma do mercado laboral e o 5-13 medidas para favorecer a continuidade da vida laboral dos traballadores de maior idade, que isto incluso ten un pouco de sarcasmo, non, este rótulo que se puxo, e promover o envellecemento activo, o sea, cobrar a pensión máis tarde e de peor maneira, e todas as demais normativas que desenvolven estas normas con rango de lei. E pedimos instar á Xunta que demande do Goberno do Estado aprobar unha nova legislación laboral e social restituindo direitos perdidos a consecuencia de toda esta normativa, favorecendo as condicións que melloren as condicións de vida e de traballo, fortalezan a creación de emprego de calidade como mellor vía para garantir ingresos que permitan precisamente as cotizacións que sosteñen o sistema público de pensións. Entón, recoñecer novamente a xubilación ordinaria aos 65 anos, devolver o cálculo da base reguladora de bases de cotización a un período de 15 anos de vida laboral e que sexa o propio traballador que nos poida elixir, establecer o importe de pensión mínima no equivalente cando menos o 60% do salario medio, actualizar anualmente en base ao IPC, eliminar penalizacións e discriminacións para as persoas que son empregadas a tempo parcial, que hoxe por hoxe son unha inmensa maioría do mercado, ou somos unha inmensa maioría do mercado de traballo, reclamar para Galiza a xestión da Seguridade Social como contempla o propio Estatuto de Autonomía e demandar que as empresas con centro de traballo en Galiza coticen aquí, que é unha parte tamén de elevar o cómputo das pensións para as traballadoras e traballadores galegos, non? E pedirlle á Xunta que incremente a contía do Fondo Extraordinario de subsidios e pensións non contributivas, de maneira que cada persoa que perciba unha pensión deste tipo perciba un incremento de 100 euros mensuais para a mesma, que tendo presente, volvo, a estrutura poboacional e a cantidad de fogares que son sostidos únicamente co ingreso mensual dunha pensión, pois este país venlle moi necesariamente. Nós cremos que, somos conscientes de que este acordo aquí é unha declaración política que non ten outra trascendencia, pero creemos que despois da movilización e das movilizacións que se están a cociñar por este tema para demandar unha reformulación neste sentido ou noutros parecidos, en todo caso, frear o deterioro e o desmantelamento do sistema público de pensións é o mínimo que podemos facer, tendo presente, como xa digo, que son moitos os fogares no noso país e, polo tanto, tamén por unha cuestión estatística en Betanzos que comen grazas a unha pensión e que temos un país que é o que ten as pensións máis baixas do Estado español. Entón, con máis razón, pedirlle á Xunta que se implique activamente neste tema para dar unha solución
desde o punto de vista da maioría social, pois é urxente, perentorio e pedimos ese xesto, mas nada polo de agora. Como xa dixo el, que ten un trasfondo político, evidentemente, que trascende a localidade, e o que nos podamos facer ou non é unha declaración de intencións. Dentro de Betanzos en Común hai sindicalistas e creo que todos os puntos que salen aquí son os solicitados por calquera dos sindicatos que teñen representación. Vamos a votar favorablemente, e eu engadiría o de que pon demandar que as empresas con centro de traballo en Galicia paguen impostos e cotizacións sociais aquí e non en Madrid, que é o que se suele usar nas pancartas. Pero é real, e o gallá os pagaran aquí e non en Madrid, todo hai que decirlo, nada máis. Betanzos, Como sabemos, cada partido político dalle a súa visión á cousa. Agora estamos asistindo a unha visión por parte do Goberno do Estado sobre as pensións, dubidando da súa viabilidade, así como do sistema público de pensións. Todo isto dunha maneira intencionada para favorecer outros intereses non públicos para asegurarnos unha xubilación. De Betanzos Novo, vemos preciso apoiar todas as iniciativas e todos os movimentos, veñan de onde veñan, para darlle unha volta ás propostas do Goberno do Partido Popular. Os gobernos do Partido Popular que din que non son viables as pensións xa caeron polo seu propio peso cando quitaron cartos da caixa das pensións para rescatar aos bancos a fondo perdido ou gastaron miles de millóns en rescatar autoestradas, 4.000 millóns valeu rescatar as autoestradas que con eses cartos se podían subir máis de 2 anos seguidos o IPC das pensións, porque cada ano subir as pensións por IPC vale 1.800 millóns. Ademais, as pensións son un dereito público que trascende o propio colectivo de pensionistas. Hai que ser consciente da situación dramática que están a padecer tantos fogares que dependen dunha pensión para poder sobrevivir despois de toda unha vida de traballo. Ademais, nun contexto de crise e desemprego, como estamos a vivir. A entrada dunha pensión no seu familiar é vital. En Galiza hai 100.000 familias, 325.000 persoas que viven exclusivamente destas axudas. Ben sexa a través da figura materna, paterna, ou da avós, ou da avoas. E outras 125.000 familias teñen esa pensión como suplemento á súa subsistencia. Si os prezos suben e as pensións non suben cos prezos, a poboación se empobrece. O noso máximo apoio a esta moción de declaración de intencións e nada máis. Portavoz Popular. Gracias, señor alcalde. Ben, a afirmación de que o Goberno favorece os plans de pensións privados é falsa. Por unha banda, máis do 44% do total do gasto nos orzamentos xerais son xestionados polo Sistema de Seguridade Social. 144.000 millóns de euros é a contía económica que dedicamos os españois ao sistema, dos que máis de 125.000 millóns de euros só en pensións. Doutra banda, segundo datos da propia patronal do sector, os plans do sistema individual, que son os que ofrecen as entidades financeiras aos seus clientes, só captaron 3.723 millóns de euros, 3.723 millóns de euros ao longo de todo 2017, cifra que está moi por baixo dos 4.900 millóns rexistrados o ano anterior. Os plans de pensións privados en España só absorben un 12,8% do aforro, fronte a unha media europea do 37,5%. Ademais, e sen saír do ámbito do sistema individual que representa case 2/3 partes do total, a rendabilidade media bruta foi do 2,56% en 2017, unha vez descontados os gastos e as comisións. Mesmo houbo algunhas modalidades ás que lle foron as cousas moito peor, é o caso dos plans en renda fixa, a curto, a longo e mixta. Non se sostén que o Goberno favoreza os sistemas privados de pensións cando houbo alternativas a estes plans que pecharon o pasado ano moito mellor como a Bolsa, que alcanzou en 2017 unha subida do 7,4%. O discurso da aposta polos sistemas privados carece dunha mínima base argumental, tendo en conta as actuacións. As decisións deste Goberno foron claramente favorables ao sistema público. Non é coherente afirmar que se favorecen os plans privados por encima do sistema público de pensións, cando este Goberno adoptou medidas como a inclusión deses sistemas como retribucións en especie nas bases de cotización dos traballadores.
O sistema público de pensións de xubilación está deseñado e exposto para asegurar uns ingresos mensuais unha vez finalizado o desempeño do exercicio laboral. E a renda é o produto resultante das cotizacións que previamente se realizan ao longo da actividade profesional xunto coa redistribución dos ingresos dos cidadáns. España é xa o segundo país de Europa con maior nivel de retorno nas novas pensións. A diferencia entre a pensión media e o salario medio neto creceu 5,9 puntos desde 2011 ata alcanzar o 59,2%. Esta taxa de substitución que mide a pensión media percibida en relación ao salario medio de quen traballa chega ao 68,3% nas novas pensións e elévase ata o 94,3% para as novas pensións de réxime xeral. En fin, dito doutro xeito, un traballador asalariado percibe prácticamente o mesmo en activo que sendo xubilado. Como se pode afirmar que un goberno favorece os sistemas privados cando a taxa de substitución das pensións en España é superior en 8,4 puntos á de Francia, en 15,1 puntos á de Alemanha e supera en 20 puntos a media da Unión Europea? Xa está. Sí, portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Ceñíndome á moción, dende o Grupo Municipal Socialista, concordamos absolutamente co espírito da mesma, aínda que podemos discrepar con algunhas das afirmacións que se manifestan na exposición de motivos e podemos incluso non concordar con algúns dos puntos que se poñen de manifesto no acordo, pero parécenos impensable non concordar co espírito da mesma e, por suposto, vamos a votala favorablemente. Estes días, todos vemos como milleiros de persoas moi enfadadas salen á rúa de España. Todos equivocados polo exposto pola voceira do Partido Popular. Deben estar todos e todas equivocadísimos. Non sei por que protestarán se as súas pensións son tan boas. Non sei por que hoxe mesmo no telediario, non recordo que organismo, falaba de que en España hai xente que ten que escoller entre mercar os medicamentos ou comer. Non só falaba de pensionistas, senón de xente non pensionistas, pero tamén dos pensionistas. O copago farmacéutico é un dos claros exemplos do goberno do Partido Popular para favorecer as pensións e aos pensionistas. Un exemplo moi claro. Entón, como di o voceiro, non só do Partido Popular de Betanzos, senón do Partido Popular no Congreso dos Diputados, todos eses milleiros e milleiros de persoas que non nos inventamos, que os vimos, que saen á rúa e deben estar equivocados, e según el agora deben dar gracias ao Partido Popular. Daquelas o Partido Popular mudou algo ou non? Pero bueno, digo eu que cando moitas das pensionistas non chegan a fin de mes, son, como decía o voceiro de Betanzos Novo, o ingreso principal de moitas familias en Galicia e no resto do Estado. Son o sustento de moitas familias. Diuse un dato nos últimos anos que moitas persoas que estaban ingresadas en residencias tiveron que volver á súa casa porque as súas familias non contaban con outro ingreso se non contaban coa pensión deses familiares. Ese é un dato público e que non inventa esta concelleira, é público. Entón, bueno, por suposto, e como dixen, sin concordar con algunhas das afirmacións e dos puntos que se poñen na moción, o noso voto vai a ser favorable. Portavoz nacionalista. Gracias, alcalde. A ver, unha cousa é torturar os datos para que canten un pouco, que un queren que diga,
que, bueno, eso, vale, a estadística hai dúas maneiras de lela e 50 de interpretala, pero outra cousa, coller e cascar e quedarse tan ancho, dispensando o termo coloquial, que unha persoa activa cobra exactamente o mesmo, ou prácticamente o mesmo que un traballador xubilado. Eu non teño a sorte de conocer traballadores xubilados que cobran o mesmo que cobraban activo. Non sei que ambiente... Non, máis, non, tampouco, Non, menos, máis ben. E sensiblemente menos. Claro, de quen traballa cunha nómina, outro tipo de... Claro, e autónomos, eu non sei en que... É o nivel no que me movo eu e son os xubilados que conozo, Claro, non sei. Dito isto, é sorprendente, vamos a ver, esta cuestión que é relativamente complicado disociar, dar o debate disociando do debate laboral e da normativa laboral e do tipo de contratación laboral que se incentiva ou non, pode darse tamén desde a óptica do servizo público e a secuencia é exactamente a mesma e vostedes teñen feito alusión algunha vez cando lles iba á feira para explicar determinados fenómenos que se dan neste Concello a nivel municipal e efectivamente é exactamente a mesma. Primeiro se desprestixa públicamente o sistema público e despois, acto seguido se cola efectivamente nese desprestixio de Rondón, pois a mí me vai moi ben con este banco ou aquel outro, e este tipo de estrategias neste caso, e despois directamente non se suprime, pero se deixa no esquelete, non? Entón, isto pasa ca limpeza, pasa co ensino e pasa co sistema público de pensións, e efectivamente é o que está a pasar, está toda a batería mediática da dereita opinolóxica e da dereita sociolóxica e das grandes corporacións de medios de comunicación casualmente participadas por grandes corporacións financeiras que teñen grandes corporacións aseguradoras na súa carteira de negocios, día así, día tamén, dando esa liña argumental de que non é sostível o sistema de pensións. Despois, para máis engadilo, efectivamente se nos dá, non son tan malos como acaba de facer vostede, que solo neste ano solo pillaron o 17% do mercado, ou non sei que tanto por cento mínimo do o que non nos contan, nin eles nin vosté, é que nos últimos anos a escaleira é para arriba, e acusadamente para arriba, que cada vez pillan máis cuota de mercado en detrimento do sistema público de pensións. Claro, hasta que se solapen ou pase a balanza do medio e doble. Isto pasa sempre igual en todos os servizos públicos e é que esta película xa vimos cando os artífices desta idea que non é o PP como organización, é os intereses que defende o PP, o que representa o PP e a quen defende obedece o PP, é ese gran entramado de corporacións e é este catecismo que fai esas grandes entidades económicas internacionais que nos meteron no furado da crise ou que nos levaron a ela deliberadamente, eu xa non o teño claro, o FMI e demais, isto todo xa o vimos hai unha década nos países sudamericanos. Isto xa o vimos. E punto por punto, os mesmos argumentos, as mesmas declaracións de prensa, as mesmas medidas para acabar no mesmo punto. Unha destrucción absoluta do mercado de traballo, a maior desregulación posible en función, obviamente, das resistencias que se encontraran enfrente e, en paralelo, además de desmantelar o estado de benestar estivera máis forte ou máis débil, desmontar aqueles puntos claves do estado de benestar que son susceptíveis de negocio privado. E como este, ningún. Xa venderon, quer dizer, o nivel de aportación dos recursos públicos ao ensino e á sanidade privadas é espeluznante, e quedaba este, por meterlle man. Entón, efectivamente, primeiro, que non hai cartos. Despois, usamos os cartos para financiar outras cousas porque xa non temos de onde sacar. E, finalmente, vamos a decir que es que, mire, váyanse buscando la vida tal. E así hai gobernos do Partido Popular que, descaradamente, estes días salían nos xornais, eu non recordo onde era, pero gobernos, deputacións e cousas así, que directamente, sin ningún descaro, contrataban plans de pensións privados para os empregados públicos. E facían gala, además de o facer. Claro. Se os poderes públicos xa fan iso, que vai facer unha persona de pé que ten pánico horrible de quedarse despois dunha vida de traballo, agora que ten que cotizar moitos máis anos e ser un envellecido, como é a palabra, envellecemento activo e que ten que ser envellecido activamente hasta os 67 anos en vez de 65, que vai facer? Carai, cando fan a Diputación, terei que facelo tamén e me quedo sin nada. Pero non é casual, é deliberado e é levado cara aí. Entón, bueno, sí. Pois só pillan o 17, pois nos quedarán 3 anos máis de matraca dispensando o termo coloquial nos medios de comunicación con que o sistema de pensións non é sostible hasta que consigan leválo aí, se non conseguimos paralos antes. Nos pedimos este xesto para paralo antes. Agradecemos o voto de que así o manifestou favorable, máis nada.
Portavoz de Tanzania. Gracias, señor Carmón. Nós xa dixemos que vamos votar favorablemente, pero eu estou en política porque non me gusta este mundo, me gustaría poder cambiarlo na medida posible, pero creo que cada vez co increchendo que están tomando as declaracións do Partido Popular, tanto a nivel de pleno como a nivel nacional, a mí se me pregunta en que mundo queres vivir, digo, no imaginario do Partido Popular, porque ten que ser a hostia eso. Eu de verdad que o que escoitei antes xa se afondou o portavoz que me precedeu en algunha cousa, non vou a estenderme, pero realmente, se hai un mundo bonito, ten que ser o que imagina o Partido Popular. O problema é que só o imagina e non é real. Nada máis. Portavoz de Betanzos. Non. Ben, dicirlle, portavoz do Partido Popular, que como non, que porque non hai a manifestación de xubilados en Betanzos non significa que estes non teñan malestar, non? Tampouco vou entrar na guerra de cifras porque non trouxen a calculadora, pero vou dar unhas cifras que non fai falta ser matemático, só fai falta ser amo de casa para entendelo. Se os prezos suben un 3,5 e as pensións suben un 1, hai un 2,5 de empobrecemento da poboación. 2,5 este ano, 2,5 por seguinte, 2,5 por seguinte e así sucesivamente. Se non lle gusta a palabra empobrecemento, faremos de pérdida de poder adquisitivo, que queda máis fino, pero ao final o resultado é o mismo. Nada máis e moitas grazas. Portavoz popular. Ben, nos, dadas as circunstancias, vamos vos entregar unha emenda de sustitución aos acordos presentados polo grupo. Mentras tanto, aproveito para, mentras o leen, lerei eu tamén, pero antes quería respostar ás reflexións da voceira do PSOE. Vamos a ver. A las reflexiones que ha comentado, responder pues, que el PSOE, por ejemplo, dejó las pensiones congeladas, el sistema en números rojos y muchos compromisos sin cumplir. Pensiones congeladas, los pensionistas fueron una de las primeras renuncias del PSOE para lograr una recuperación. Congeló las pensiones y provocó la mayor pérdida de poder adquisitivo de los pensionistas en la historia reciente. Se trata de la mayor pérdida de poder adquisitivo de la historia de las pensiones. Al borde del rescate, la gestión del PSOE sitúa a España al borde del rescate y los pensionistas en riesgo de mayores recortes. La decisión de Mariano Rajoy para evitar el rescate ha permitido que España haya sido el único país de los más afectados por la crisis económica que no ha tenido que hacer un fuerte recorte en las pensiones. Grecia, Irlanda o Portugal tuvieron que aprobar recortes en las pensiones de hasta un 40%. En cuanto a los números rojos, pues que como cada vez que gobierna el PSOE dejó el sistema de la Seguridad Social en números rojos, cómo no. Venía de un superávit, una herencia del 1,31, y en 2010 las cotizaciones sociales dejaron de ser capaces de financiar. Por primera vez el conjunto de pensiones contributivas, ya no hablamos de las otras. Y ese déficit se trasladó al conjunto del sistema en 2011, cerrando el ejercicio con un déficit presupuestario del 0,04% del PIB. En cuanto a los compromisos sin cumplir, pues el fondo de reserva valdría hoy el doble, si el PSOE hubiera ingresado lo que dejó de ingresar. Dejó de ingresar en los años 2008 y 2009 en el fondo de reserva. 2 años sin ingresar consecutivos en el fondo de reserva. Bueno, ¿qué más? Pues destruyendo empleo, que es la primera causa del deterioro del sistema y la herencia recibida. España lideraba la destrucción de empleo en Europa. Entre el principio de 2008 y el final de 2011, con deterioros muy similares del PIB, España destruyó 6 veces más empleo que Reino Unido, 11 veces más empleo que Italia y 20 veces más empleo que Francia. Durante el gobierno del PSOE, 6 de 10 nuevas personas que entraban en desempleo en Europa lo hacían desde aquí, desde España. Nada más. Portavoz socialista. Gracias, señor alcalde. Ben, paréceme moi negativo para este debate centralo nun vis-a-vis PSOE-PP, do que, por suposto, vai a salir pouco en claro. Pero non podo calar ante o que acaba de decir. Por suposto.
Estou farta de oír o malvado que foi Zapatero. Cando, por suposto, non comparto en absoluto, pero si ese bucle de por moitas veces decilo, ao mellor é certo, pero eso non funciona. Mire, eu tamén teño datos, Cada un ve o vaso medio cheo, medio vacío, según lle convén, e voulle dar os que teño eu. Si é certo que ao final da súa segunda legislatura Zapatero conxelou as pensións, as máis altas. É certo. Cando marchou estaban conxeladas as máis altas. As outras non as tocou. Parte de mentira do que dixo. Parte. Eu recoñezo que si conxelou as máis altas. Sigo dicindo, as mínimas e as non contributivas, que son as que por desgraza cobra a maioría da poboación, non só non as conxelou, senón que as subiu e revalorizou da forma que lle vou explicar. A pensión de viudedade subiuna o goberno de José Luis Rodríguez Zapatero un 81%, nin menos nin máis, de 5.370 euros ao ano a 9.700, 81%, despois do maravilloso goberno de 8 anos do Partido Popular. A pensión mínima de xubilación con incapacidade ou cónxuxe a cargo pasou dos 6.000 aos 10.000 ao ano, un 53% máis. É dicir, as máis baixas. As da xente, como falaba antes, que lle costa chegar a fin de mes. As da xente, como falaba antes, que ten que escoller entre comprar medicamentos ou comer. As da xente que ten que escoller entre axudar os seus fillos ou poder pagar os medicamentos. A Caixa das Pensións, como xa se dixo antes, e vou non recalcar, cando chegou Mariano Rajoy ao poder, contaba con, non teño ese dato aquí, canto? Sobre 70.000, 80.000 millóns de euros. Esa Caixa das Pensións, que a maravillosa gestión do Partido Popular utilizou para poder pagar as pensións, está agora en menos 18.000. Non era para eso. Esa caixa non se ia tocar ata 2023. Eso foi o que se pactou entre todos e todas. De máis 80.000 a menos 18.000 para pagar as pensións. A caixa que tocou o Partido Popular. A Seguridade Social si é certo que estaba en números vermellos. Tamén lle dou a razón neso. Efectivamente, cando marchou Rodríguez Zapatero, menos 1.800 millóns. É a día de hoxe. É a día de hoxe, 7 anos despois. Pois a día de hoxe, menos 18.000 millóns. Por 10 o multiplicou. Por 10. Por 10, que non é broma. Baixou a caixa e multiplicou por 10 o déficit da Seguridade Social. Temos formas diferentes de ver os servizos públicos, temos formas diferentes de ver as pensións, por eso estamos en partidos políticos opostos. Eu ata aí estou de acordo. Para nós, falamos de dereitos, e vostedes falan de outra cousa. Non entendo que lle pareza tan mal que se diga na moción ou en voz alta que o Partido Popular promociona os plans de pensións privados, porque ata donde eu sei vai intrínseco na ideoloxía do Partido Popular e non é nin mellor nin peor, intrínseco. Eu non o critico, pero non reneguen da súa ideoloxía. Eu non renego da miña, en absoluto, todo o contrario, é un orgullo. Entón, como vemos de forma diferente as pensións e os datos, como ve, eu si recoñecín algún, pero que según como se mire, Zapatero conxelou as máis altas, as outras non. Todo o contrario, máis do 80% subiunas. Máis do 80% subiunas. E si, había 1.800 millóns de déficit na Seguridade Social, multiplicárona por 10. Os maravillosos xestores económicos do Partido Popular. E a Caixa das Pensións non só a vaciaron, tamén está baixo cero, bastante baixo cero.
Entón, os datos hai que velos según... Pero, bueno, debemos estar equivocados medio España, porque as rúas están cheas. Nada máis. Gracias, sin faltar ao respeto. Ben, aquí hai unha emenda de sustitución aos acordos presentados. É o BNG. Claro. Eu que estou preguntando se aceptaba. Era o que iba a preguntar. Sí. Unha generalidade etérea contra unhas cousas concretiñas, eu creo que a máis facer na segunda intervención é un pouco sin poder argumentarlo. É dicir, podíamos dar o debate sobre o que poñen e o que excluen, e non dá opción. Entón, non, é máis completo o acordo que isto así xenérico e etéreo. Ben, pois entón que se someta a votación a moción tal e como está. Que someta a votación, señor secretario. Esa votación, o punto 10º, moción do BNG para o mantemento de pensións dignas para os galegos e galegas. Votos a favor? En contra? Se aproba que os votos do Grupo Socialista, Betanzos Novo, Grupo Nacionalista, Betanzos en Común e o voto en contra do Grupo Popular. Punto siguiente.